As instalacións de Boiro Pádel no polígono de Espiñeira acolleron esta pasada fin de semana, o sábado e o domingo, o torneo federado Padel Oro. A competición reuniu a un total de 200 participantes, entre os que se atopaban os 16 mellores xogadores de toda Galicia en categoría masculina, algún deles incluídos no World Padel Tour. A competición dividiuse, dependendo do seu nivel, en 4 categorías masculinas, unha mixta e outra feminina. Durante a xornada do sábado desenvolvéronse as fases previas do torneo, deixando para o domingo á mañá as semifinais e pola tarde as finais. No cadro masculino cumpríronse os pronósticos e os favoritos a priori para levarse a vitoria no torneo, Manuel Prado e Tono González, impuxéronse nunha disputada final a Chalo González e Nano Alonso. En categoría feminina o triunfo foi para Ana Novo e María Quintela, xogadora esta última que tamén repetiría a victoria na categoría mixta, acompañada de Julio Parada. A nivel comarcal, cabe destacar tamén o bo torneo realizado por Marcos García, pertencente ao Club Padel Noia, o mellor xogador local clasificado. Dende a organización destacaron o éxito do torneo, que reuniu a numerosos afeccionados a este deporte, cada vez máis en alza na comarca.